E como foi o cambio das escolas da República ás escolas durante a ditadura? Como foi ese cambio? O cambio das escolas da República cando a ditadura, como foi o cambio das escolas? Rezar pola mañá, rezar pola tarde, rezar ao salir, rezar ao entrar, cantar o cara ao sol, sabía todo, ahora non o sei, pero daquela tuve que aprendelo, cantar cara al sol con la camisa vieja, así, a la mano levantada, en la escuela, aunque os profesores foron de izquierdas, que se era de izquierdas non o podían decir, tiñan que facer o que lles mandaban. Entrábamos cantando, salíamos cantando, entrábamos pola tarde, porque tiñamos escola pola tarde e pola mañá, cantando. Tiñas o cara ao sol aquí, horrible, todo o cara ao sol. Despois, rezar na escola, o rosario, trequele, oi, non me fales, por Dios. Eu sabía todos os mandamientos, hasta sabía un mandamento que era de 14. Pois agora non me dixas cales son os mandamentos. Los olvidé. Eu agora xa non sei rezar. E tiñamos que ir á misa, tiñamos que fazer... Cando fixen a comunión tiña unhas tetas como hoxe. Tiña 13 anos. Me obligaron a facer a primeira comunión, porque senón me botaban da escola. E miña nai non quería que salíramos da escola antes do tempo. 14 anos todos. E daquela... E non tiñamos vestidos da comunión, pero as ricas, as niñas ricas, como estábamos en la escuela frente a la plaza de Lugo, en la sacristía de la iglesia, dejaban los trajecitos de la comunión para las niñas pobres, para que nos dejaban salir por la calle con él y devolverlo, verás. Y entonces mi madre dijo, bueno, pues tedes que facer a comunión, porque se non botan a Virita ya levaba 5 anos, e a min. E miña nai non quería que eu salire con 13 anos da escola. E eu non tiña roupa, tiña un vestido que daquela... Un ano non hubo roupa que comprar nos comercios. Noutro ano tuvemos unha fame que comíamos hasta o esterco. Bueno, iso polo que había da guerra. E miña nai, non me dixas que da fábrica lle era vender un Panamá rojo. Mamá, chuderon na sacristía dos que deixaban ali. E che puxeron o Panamá rojo. Eu tuve que ir vestido de Panamá rojo. Panamá era unha tela. Pero miña nai dice, bueno, é miña irmán Virita que a roupa da casa, pero como era máis pequeniña, bueno, e fomos. E na sacristía entramos pola escola para a sacristía. E na sacristía miña nai nos quitou o vestido, pero non nos deixou salir con el despois. Con noso sí, pero pola comunión non. Nos quitou o vestido ali, e a mí me deron os playeros que me quedaban de chinera, a miña irmán zapatos, un vestido de piel de ángel blanco, riquísimo, era unha nena de 7 anos, bueno. Pero eu fui con un vestido de Panamá azul que me quedaba por aquí, horrible, pero fui. Pero entrei por un lado da sacristía e entrei por outro despois, para desnudarme, que miña de antroido a vos non vos levo. Nos desnudou, a mí me volveu a poñer un vestido rojo, e a miña irmán, un vestidinho que tendría, pero non me acordo, xa era pequeno. E salimos, fomos a desayunar acá. E cando salín eu encontrei unha moneda de 2 pesetas. A salir na gajandería. E sempre había unha poza ali na leira, donde era de meu irmán. Bueno, e nos vin brillar, bueno, mamá, pero mira que está brillando. Colle a marujiña, a ver, cando salía para a iglesia. E a colle, e dice mamá, 2 pesetas. Oi, dice, xa facemos o desayuno na casa da tía, efectivamente, churros, chocolate, ali na escaleira do Coxo, na escaleira que chamaban de catalana, ali Santa Lucía, frente ao Calixón, ali vivía miña tía naquele, despois. Primeiro viveu en San Andrés e todo. Bueno, que as 2 pesetas fixeron unha festa tremenda. Pero vindo de Capacaide tuvo que vir para Santa Lucía, que era o que podía pagar de renta. Bueno, e ali fomos. E ali desayunamos. Miña irmán, Virita, eu, mamá, e os 5 fillos de miña tía, meu tío xa estaba morto. E ali desayunamos que as 2 pesetas mías que encontrei. Eu dixo eu... A ver, queres preguntarle algo máis? Que, bueno...
Vale, que quere dicir familia de linterneiros? E por que eles tiñen dereito a unha pota de doble? Que máis hai? Está, Dile tú. está preguntándoche cando ibas aos linterneiros, que os linterneiros? Que oficio eran os linterneiros, teu O irmán? linterneiro. Linterneiros. O linterneiro é Fernando. Pero que era... Que oficio é Que hoxe? oficio é hoxe un linterneiro? Para que o entendan, Que que oficio sería hoxe? Oxe, Sí, que Linterneiro. sería o linterneiro hoxe? pois mira, era... Fontaneiro. Mamá, lle chamaban linterneiros. Sí, Que pero lle ahora lle chamaban? chaman outra... Fontaneiros. Fontaneros. Ahora son fontaneiros. Antes era linterneiros. E por que? E tiñan... Onde levaban na cárcel? Cando iban á cárcel, onde metían as cartas? Que as cartas, cando iban... Ai, nun fundo, o meu irmán Algimiro facía un fundo, quitaba o fundo a pota, e lle facía un fundo de lata común. Se cerraba como un estuche, e non caía. Pero debeu de haber chivatazo que escolleron os... Sí, como un fondo doble. Nos mandara ali apuntes. Unha pena que non guardáramos eses apuntes de meu irmán. Nos los mandaba todos os días debaixo do cu da pota, que era como un estuche. Un doble fondo, sí. Facía hueco, quitaba o estuche, o volvías a... E quedaba perfecto a comida encima, e nada se enteraba. Pero hubiera chivatazo na cárcel, pero xa despois de moito tempo, de levar a comida. E nós todos os días nos mandaba unha nota do que pasaba, de cantos mataban, porque eu vimos mortos salir da cárcel, cando esperábamos o cesto, pero en casqueiros de caixas, casqueiros, unha caixa rompín este árbol, casqueiros, había o morto dentro, polos casqueiros, un casqueiro, outro casqueiro, alá, e salía, e dicíamos, aí vai, e lle dicíamos a meu irmán, cando íbamos a comunicar, o mataron, ese morreu dunha paliza que lle deron, e dicían que morreron mellor dunha gripe.